Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla. Ola, eu son María e comigo están Eric, Carme, Fátima e Lara. Son a técnica. Benvidos a esta nova emisión de Radio Carcamán. Agora pasovos con Eric, que vos vai a contar algo moi interesante. Vémonos! Obradoiros de igualdade aprazados. O mércores 6 de decembro de 2025, a Asociación Anacos Educativos realizou os obradoiros aprazados. Conmemoracións. Día da Constitución, 6 de decembro de 2025. Foi traballado polo alumno de sexto. Elaboraron un libro con algúns artigos da Constitución ilustrados, para que cada quen escolla o seu e o pinte. Quedará exposto na biblioteca nos vindeiros días. Día dos Dereitos Humanos. 10 de decembro de 2025, o alumnado de terceiro elaborou un mural que colocarán na parte de abaixo do seu edificio. Hoxe, venres 12 de decembro, ás 8:30, no auditorio da Illa de Arousa haberá a derradeira proyección do Cineclub Entre Cortiñas neste 2025. Poderemos ver a película San Simón. Pechan o ano cunha gran acollida polo público. Neste 2025 fixeron posibles 48 proyeccións. O xoves 11, o alumnado de primeiro saíron antes do recreo a facer un obradoiro de cociña no Boa Vida. Mercado veciñal de Nadal. O sábado 3 de decembro ás 6:30 será a apertura do Mercado Veciñal de Nadal, onde se venderán obxectos musicais de artesanía e de segunda man. Ás 9 da tarde habrá un concerto de Monoquios Dot, seguido ás 10:30 dunha pinchada de Yaya DJ. O domingo ás 11:30 volverase a abrir o mercado e a 1 da tarde o concerto sesión Vermú de Pauliña. Ademais do mercado veciñal navideño, tamén hai o 19 o Festival de Nadal do IES no Auditorio Municipal. O 20 o concerto de coral polifónica da Arousa. O 21 o concerto de Manu Díaz Trío. O 22 o concerto de Nadal da Escola de Música. O 23 o desfile de Nadal Festival das Luces. O 26 concerto Uxía Lambona. O 27 Festival de Nadal de Dorna. O 28 Oswaldo Digón. E en xaneiro o 3 os Limpa Limpa. O 5 a Cabalgata de Reis. O 7 o Padrón. Hasta aquí todo. Espero que teñades un bo día. Adeus!